Bueno, que estamos chegando xa ao final. Premio Software Libre, que valora o uso e a difusión de tecnoloxías de código aberto tanto por parte das empresas privadas como de administracións públicas, considerándose especialmente a contribución de tal uso ás comunidades open source e galega. As 4 entidades finalistas son Federación EFA Galicia, polo proxecto A Infogra, Software Libre e Eido Rural, Pilar de Difusión, Formación e Desenvolvemento en Software Libre orientado ao medio rural. A Infroga desenvolveu un software de xestión agrogandeira, a Infobac, que permite xestionar unha explotación agrogandeira en todos os procesos productivos: compras, vendas, prezos medios, rexistros de animais, incidencias, alimentación, control xenético, control de cultivos, custos e man de obra, entre outros. Vamos, menos muxir as vacas. Infonova Informática e Comunicacións, pola ferramenta SIX Souto, instrumento desenvolto mediante unha ferramenta SIX para a xestión agrupada de parcelas de plantacións de castiñeiro en Galicia, para a comunicación, interrelación e defensa dos intereses comuns dos propietarios dos soutos. Na aplicación SIX Souto, os dous actores principais son o administrador e o propietario do souto, que poden interactuar co sistema de diferentes maneiras. Secretaría Xeral de Migración, polo portal galiciaaberta.com, espazo de encontro electrónico de xestión das actividades de galeguidade. Creado en 2003, conta dende o 1 de marzo de 2009 con nova versión, cun deseño máis actual e unha disposición dos contidos máis intuitiva e accesible. O desenvolvemento en software libre suponlle á Administración Autonómica un aforro de custes no seu mantemento e xestión de aproximadamente un 30% anual. E, por último, Universidade de Santiago de Compostela, pola Oficina de Software Libre da Universidade de Santiago de Compostela. Nacida no ano 2008 a partir dun acordo entre a Xunta e a USC co obxectivo de analizar, promover e implantar o software libre na comunidade universitaria. O proxecto parte da elaboración dun plano de acción con diversas frontes e, polo momento, as actividades da oficina xa abrangueron as áreas de traducción, desenvolvemento de software, formación, difusión, análise e asesoramento, incluindo un plano piloto de migración a software libre en 5 titulacións distintas. Soben o escenario en representación das candidaturas finalistas Enrique Rodríguez, de EFA Galicia, José Ángel Luna, de Infonova Informática e Comunicacións, Paz da Pena, da Secretaría Xeral de Migración, e Javier Franco, da Oficina Software Libre da USC. Entrego o premio a Adrián Lence, subdirector xeral de Infraestructuras e Telecomunicacións. E a entidade gañadora é a Universidade de Santiago de Compostela. Boas noites. En primeiro lugar, darlle enhoraboa á Asociación de Empresas de Ganet dedicadas a Internet polo labor, pola consolidación desta xa sexta edición de premios en prol da innovación das TIC. E o meu agradecemento explícito aos membros da Oficina de Software Libre da Universidade de Santiago de Compostela, a Keiko, a Fran e a Denís, e tamén ao Departamento de Electrónica e Computación, a Escola de Enxeñería, a Titulación de Informática e a Área de Tecnoloxías da Información e da Comunicación que participan neste proxecto. O noso agradecemento tamén, sinto de novo, a Xunta de Galicia, en primeiro lugar a entón Consellería de Innovación e Industria, que nos permitiu no 2008 constituir estas oficinas de software libre nas 3 universidades, e tamén agora a Secretaría Xeral de Modernización e Innovación Tecnolóxica, que nos está permitindo continuar, nos vai permitir continuar con este importante proxecto. Creo que bo exemplos os que temos aquí hoxe en canto á importancia que pode ter este sector, en canto a que hai empresas galegas xa importantes desenvolvendo non só dentro de Galicia, sino fora dela. En definitiva, e ao menos os que temos unhas responsabilidades institucionais, pensamos realmente que o software de fontes abertas, e nomeadamente o software libre, é un modelo que debemos ter en conta, que debemos potenciar dunha maneira racional, sostible, dunha maneira non excluinte, e os proxectos hoxe aquí presentados non só dos gañadores, sino de outros proxectos moi interesantes que se presentaron nesta categoría, creemos que son unha boa proba da potencialidade que, sobre todo, creemos que este sector para as empresas galegas e para Galicia ten. Moitas gracias.